Piazzuia Nareosa, son mozos de Castrelo que van a Rúa Chamosa, son mozos de Castrelo que van a Rúa Chamosa. Cando naceu precisamente o Orfeón Herculino, todos tiñamos 25 anos menos. Estamos a celebrar, como lles dicía anteriormente, ben saben vostedes, o 25º aniversario do Orfeón Herculino, un acto no que queremos lembrar a cantos pasaron por esta formación coral, amigos, socios, colaboradores, presidentes, directores, que se mal non lembro foron 5 concretamente durante todos estes anos, e naturalmente os coralistas que son a base, o cerne do mantemento precisamente deste tipo de entidade. Monte Alto. Curiosísima historia deste barrio que habería que, de algún xeito, salientar nun momento determinado porque marca, sen dúbida alguna, todo o que significa o feito musical da propia cidade da Coruña.
un pouco a esencia desa parte do folclore da nosa terra, e habería que reivindicalo, habería que darlle todo o pulo necesario para que precisamente o baile regional galego, o baile que identifica tanto a Galicia, volvese a estar sobre un escenario con tanta dignidade como o fixeron neste momento os de Aturuxa. E letra do seu pai, Xosé Farruco Fernández Rivas. Escoitaremos tamén, eu tive unha oportunidade de escoitala anteriormente cando ensaiaba, unha magnífica versión de Lela, con letra de Rosalía de Castro, que interpreta o coro de Rondalla e tamén Tita Lijó como solista. En definitiva, deixos con eles porque seguro que van disfrutar bastante máis, por malo sería que non fose así, que estar aguantando a mí. Moitas grazas e deixo.
Gracias a los que hoy completáis el programa con nosotros, a Manolo Deus por dirigir de nuevo o Orfeón, fostes corpo e alma do Orfeón, directores, presidentes, coristas e asociados, como para os que os conformamos hoxe, coas nosas inquedanzas e tamén coas nosas lutas.